Escoítame ben, sí. Moi boas tardes. Para min un placer estar aquí na casa intentando outorgarlles unha visión particular, moi persoal, de Carlos Casares, non só Carlos Casares escritor, senón tamén o Carlos Casares humanista, xestor cultural, etc. Esta actividade inclúese dentro do ciclo Ler conta moito, organizado pola Consellería de Cultura, e que o Concello de Verín tivo a ben solicitar a miña presenza aquí, o cal agradezo ao Concello e agradezo tamén á Biblioteca por interesarse pola miña visión particular da obra de Casares. A conferencia ten como título inicial Carlos Casares no País das Maravillas. E quixen titulala así porque coido que Casares é un deses escritores que é capaz de crear o seu mundo propio, o seu mundo insólido e intransferible. É o mesmo que fixo Charles Ludwig Thomson, que vostedes coñecen co nome de Lewis Carroll, que foi o inventor da célebre Alicia no País das Maravillas. Pois Carlos Casares crea tamén o seu mundo particular, que finalmente nos últimos 12-14 anos da súa vida reflicte de modo concreto na súa columna A Marxe de La Voz de Galicia. Unha columna que o día 10 de marzo do ano 2002, un día despois do seu pasamento, La Voz de Galicia publicou completamente en branco. Era a súa homenaxe ao escritor de Xinzo. E digo de Xinzo, non de Ourense, porque Xinzo é quen marca a vida e a obra de Carlos Casares. El nace en Ourense, efectivamente, nace no ano 1941, un 24 de agosto, pero aos 4 anos trasládase a Xinzo e Limia. Ali o seu pai, Francisco Casares, ten praza de mestre, praza que exerce durante 40 anos e que aínda gardan moitos limiaos na memoria. A súa carreira de mestre marcou a varias xeracións de limiaos. Carlos Casares tiña moitas habilidades dende ben mozo. Unha delas, que pouca xente lle coñece, é a de futbolista. Era un xogador de fútbol hábil, moi dado ao caneo, e por iso lle chamaban Cubalita. Foi o primeiro apodo que tivo, en homenaxe, obviamente, o magnífico xogador húngaro do Fútbol Club Barcelona. Pois este Cubalita era tan hábil co balón como hábil tamén para as relacións sociais. El xa, dende moi neno, entabua amizades que o levan, que o encamiñan cara ao mundo da literatura. Coñecemos, todos os que estamos aquí, Xinzo de Limia, e aí é onde agroma o humus literario e vivencial de Carlos Casares. Nun triángulo que se evidencia en 3 puntos fundamentais. Un é Xinzo de Limia, a capital do concello. Outro é a aldea de Lamas, onde viven os seus avós, o avó Herminio e a avoa Francisca. E outro é Sabucedo, outro dos puntos das aldeas importantes na vida de Casares. Ali están os seus tíos, o tío Benito, un médico liberal, e tamén a súa tía Isolina, que quedou cega por mor da diabete. E neste triángulo é onde agroma o Casares escritor. Un Casares que coñece a lingua galega á perfección grazas precisamente a ese triángulo do que lles estou a falar, por un lado. Por outro lado, está alimentado de literatura porque
os seus avós, fundamentalmente, da aldea de Lamas, eran moi dados ás conversas de lareira, que desgraciadamente fomos perdendo co paso dos anos. O avó Francisco era de corte realista, contaba moitas historias da emigración e contaba tamén moitas historias dos, entrecomiñado, atracadores. Ustedes saben perfectamente o que son os atracadores. Aquí en Verín temos unha longa tradición lendaria deses homes que se opoñían á dictadura franquista e que de cando en vez levaban a cabo algún tipo de acción violenta e coñecíanse como atracadores. Entón, ese mundo dos maquis tamén o reflicte na aldea de Lamas, tamén na aldea de Sabucedo, e todo iso do que estou a falar, despois desemboca na súa literatura, como máis adiante intentarei amosar. Outro dos elementos fulcrais da obra de Carlos Casares é o cine, obviamente. Todos temos na memoria Ilustrísima. Ilustrísima é unha novela que fala de represión, que fala de enfrontamentos, pero fala tamén de cine. E o cine tamén o vive Carlos Casares en Xinzo de Limia. Concretamente, no cine Los Molinos, que Antonte mesmo souben por fin onde estaba ubicado, igual que aquí os de Verín temos unha memoria moi concreta dos cines da nosa infancia, o cine Buenos Aires, o cine Oterino, o cine Puga. En Xinzo había un cine que se chamaba Cine Los Molinos, que estaba ubicado onde agora está o bar Villasana, en pleno centro de Xinzo. Carlos Casares era amigo do fillo do maquinista e, obviamente, tiña acceso gratuito a todas as proxeccións cinematográficas. E que facía Carlos Casares co seu amigo, fillo do maquinista do cine Los Molinos? Pois algo que seguramente a todos vostedes é moi familiar, porque aparece na película Cinema Paradiso, que era recortar fotogramas e despois pegalos e construir a súa propia película. En Xinzo tamén é onde se desenvolve a súa gran capacidade para a escea, porque Carlos Casares, cando daba unha conferencia, dominaba perfectamente o escenario, e é en Xinzo onde se sube por primeira vez a un escenario, concretamente co seu amigo Manolo do Baño, con quen facía un programa tamén na radio chamado Orto y Grafo, no que daba consellos para escribir de modo correcto e de acordo a gramática. Pois é en Xinzo onde sube tamén por primeira vez a un escenario. Xinzo tamén o conforma nas súas lecturas, porque ali fai amizade cun abogado que dá clases, curiosamente, de matemáticas na Academia Santa Mariña, que era unha academia paralela que podía ser aquí en Verín a nosa academia que pilotou durante tantos anos don Xesús Taboada Chivite. Ali moitas xeracións de limiaos estudaron. Estudaron principalmente para preparar despois o que sería o bacharelato. E aí na Santa Mariña dá clases de matemáticas Antonio Rodríguez, un abogado sen vocación pola abogacía, de ideoloxía comunista e voraz lector, que lle suministra a Carlos Casares todo tipo de lecturas. Outro fundamento literario en canto ás lecturas, xa aproveito este momento da conferencia para sinalalo, xermola no Seminario de Ourense. Algúns estudosos da vida e da obra de Casares teñen este período da súa vida como un período moi escuro, negativo para el. Eu teño unha opinión particular que
difire un pouco desta versión, digamos, canónica ou ortodoxa sobre Carlos Casares. Eu creo que no seminario é onde realmente explota o Casares escritor. Vaise para o seminario cando ten 9-10 anos, a principio dos 50, fundamentalmente porque a súa nai, doña Manolita ou doña Manuela, era unha muller de profundas conviccións cristianas. O pai, o mestre, don Francisco, era moito máis liberal, era incluso en ocasións anticlerical. A nai non, a nai quería que o seu fillo fixera, en principio, unha carreira eclesiástica. Vai para o seminario, e no seminario decía Casares que comprende a diferencia entre o que é escribir ben ou escribir mal. Ali coñece un profesor capital na súa vida que se chama don Agustín Madernás, que é quen lle suministra toda a literatura clásica a Carlos Casares. Entón o complemento era perfecto. Por un lado, en Xinzo da Limia, o bibliotecario Antonio Rodríguez suministralle os libros prohibidos. Poñamos exemplos para que vostedes teñan na cabeza a Voltaire, Balzac, Stendhal, Gustave Flaubert e a súa Madame Bovary. Estes son os libros prohibidos que no seminario non lle suministraba Agustín Madernás, pero si lle suministraba as lecturas clásicas. Ovidio, Virxilio, Homero, dicía amar profundamente a Odisea e a Ilíada, dous libros para min fundamentais e que eu coido deben ser prescriptivos no ensino, pero nesta deriva dos malos tempos que estamos a vivir nos últimos lustros, as humanidades están sendo distanciadas do ensino, a literatura, o latín, o grego, a filosofía, e eu coido que é un dos erros máis graves do noso sistema educativo. Eu coido que a formación humanística, fundamentalmente literaria, é necesaria e urxente, perentoria, para o ensino. Espero que as autoridades administrativas saiban reflexionar e reconducir o sistema educativo, porque non poden sair os rapaces do bacharelato sen ler a literatura clásica. É a miña opinión moi particular, que levo defendendo dende hai moitos anos e levo tamén gritando no deserto dende hai moitos anos. Ben, estamos pois no seminario, complementos perfectos, as lecturas de Xinzo, as lecturas do seminario, e empeza a escribir Carlos Casares. Como empeza a escribir? Pois como case todos empezamos a escribir, non? Intentamos organizar as nosas publicacións para que nos lean. O importante da obra dun escritor é ser lido, non? Porque senón para que escribes. E el dirixe e redacta el só unha revista, fíxense vostedes que curioso, que no seminario chama El Averno. El Averno. Contoume o irmán de Carlos Casares, Xavier Casares, que esta publicación lle dera máis dun problema, non? De tipo disciplinario dentro do seminario, pero el foi quen de seguir adiante coa súa ilusión, escribir esa revista case que de modo clandestino e, sobre todo, distribuíla entre os seus compañeiros. Aí, no seminario, é onde empeza a escribir Carlos, e por iso eu son un apoloxeta, un defensor desa educación que moitos din que non lle serviu para nada, porque son 5 anos case perdidos, porque daquelas no seminario non se estudaba o bacharelato, nin se estudiaban estudios reglados, non? Eran estudos que conducían directamente á carreira eclesiástica, obviamente. Carlos descobre que a súa vocación non era a Igrexa e regresa a Xinzo de Limia.
Aí prepárase, como facían aquí tamén na nosa academia da Praza da Mercé, para os exames de bacharelato, que aproba en Ourense. E que sucede en Ourense? Algo fundamental na vida e na obra de Carlos Casares. Escribe un relato, preséntao a un premio literario e gana o premio literario. Un dos membros do xurado é Arturo Lezcano, periodista que desenvolveu a súa carreira fundamentalmente en La Voz de Galicia. E Arturo Lezcano leva a Carlos Casares a coñecer o presidente do xurado. Quen era o presidente? Era don Vicente Risco. Este é outro dos momentos claves da vida de Carlos Casares que o vai a marcar profundamente. Nalgúnha biografía recente que lín de Carlos Casares sai moi mal parado Vicente Risco. En xeral, ten moi mala prensa Vicente Risco. A Vicente Risco lembrámolo polo seu afecto o franquismo, pero non o lembramos pola súa enorme contribución á literatura e á cultura galega. Non esquezamos que Vicente Risco é, en certa medida, xénese do que foi posteriormente o nacionalismo galego, porque en 1920 el escribe a teoría do nacionalismo galego. Pero, cos anos, el posiciónase moi claramente do lado dos vencedores da Guerra Civil. Ramón Piñeiro dicía que non o fixera por convicción, que o fixera, como tantos outros, únicamente por medo. Por medo. Entón, eu quero reivindicar aquí a importancia de Vicente Risco. Na obra de Carlos Casares, sen dúbida. El sempre o asumiu así. Pero tamén a importancia que ten Risco na cultura galega e na historia deste país. Lembren vostedes que o gran etnógrafo galego é Vicente Risco. Quen escribe a sección etnográfica da gran historia de Galicia de don Ramón Otero Pedrallo é Vicente Risco. Non obviemos o gran intelectual pola súa ideoloxía, esa ideoloxía que abrazou, como dicía Piñeiro, por medo. Vicente Risco dirixe as tertulias do Café Parque, do Café Miño e do Voltaire en Ourense. Ali acoden os intelectuais e os artistas de Ourense, dende Xaime Quesada, Antón Tobar, Conde Corval, Julio Jimeno, etc. E aí segue a crecer o escritor Carlos Casares. A amizade con Risco non dura demasiado. Coñéceo a finais dos 50, Risco morre no ano 1963. Non dura demasiado esa amizade, pero marca profundamente a Carlos Casares. Anos despois, a principios dos 80, publica Casares a biografía de Risco, que para min aínda hoxe segue a ser a biografía canónica de Vicente Risco. Hai outra controversia en torno a Risco e a Casares. A súa penúltima novela, Deus sentado nun sillón azul, moitos din que o personaxe central, que era un intelectual malévolo, perverso, con mal fondo, era Risco. A min, persoalmente, sempre mo negou Carlos Casares. E por unha razón fundamental. Carlos dicía, como vai ser Risco, o personaxe central da novela, que era un intelectual centroeuropeo, desconfiado, mala persoa. E dicía Carlos, como vai ser Risco se Risco era un gran ser humano e o personaxe central desta novela é un ser pérfido. Ben, entón, nada ten que ver Risco, pois, co protagonista de Deus sentado nun sillón azul. Risco é un paso intermedio para o que é xa a explosión do escritor Casares, que se produce, como en tantos outros escritores, en Compostela.
principios dos 60, marcha a Compostela a estudar o que había daquela, era a carreira de letras, que era filosofía e letras. Ali, Carlos Casares coñece a persoa que marca dende eses anos, cando el ten 20 anos, ata a súa morte, que marca a súa vida, que é don Ramón Piñeiro. Ramón Piñeiro, o intelectual galeguista, o que adora Carlos Casares, e que invita e estimula a Carlos Casares para que escriba, pero para que escriba literatura en serio. Comeza a vida estudiantil de Carlos Casares e aquel Santiago dos 60 era un Santiago de moito movemento intelectual e político. Casares intégrase na ADE, Asociación Democrática de Estudantes. Posteriormente integraríase tamén, pero de un período moi breve, nunha agrupación, organización que era o Frente de Liberación Popular, de corte marxista-leninista, e aí ten graves problemas con Piñeiro, porque Piñeiro é un intelectual galeguista de corte moi católico, profundamente católico, e aí é un período moi breve que Carlos pisa e rapidamente dá un paso atrás. Organiza actividades cos seus compañeiros, organiza entre elas unha que eu traio aquí, o facsímil dun concerto que moitos de vostedes recordarán, porque é mítico na historia de Galicia, que é o concerto de Raimón, o cantautor catalán Raimón, en Compostela, que foi para nós o que foi o maio do 68 en París. E traio isto aquí porque quen traduce as letras de Raimón, letras en catalán obviamente, é Carlos Casares e Salvador García Bodaño. O trío de amigos intelectuais, escritores, eran Salvador García Bodaño, Arcadio López Casanova e Carlos Casares. Curiosamente, preséntanse os tres tamén o premio das festas minervais, o premio de poesía das festas minervais, e de primeiro queda Arcadio, de segundo Bodaño e de terceiro Carlos Casares, porque Casares tamén escribiu poesía. Incluso se fala dun libro del, inédito, que se chamaba Poemas da Limia, pero na Limia ninguén coñece ese libro, pero bueno, está escrito por aí que existiu o manuscrito. E traducen este facsímil e corre entre todos os estudantes daquela en Compostela. Traducen a canción mítica de Raimón, Al vent, la cara al vent, non? O vento, a cara ao vento, o corazón ao vento, as mans ao vento, os ollos ao vento do mundo. E todos cheos de noite, buscando a luz, buscando a paz, buscando a Deus, o vento do mundo. A vida danos mágoas, xa ao nacer é un gran pranto. A vida pode ser este pranto, pero nós, o vento, a cara ao vento, o corazón ao vento. Esta era unha letra revolucionaria. Fíxense vostedes, estamos a finais dos 60, cando o franquismo está en pleno vigor. Era unha letra absolutamente revolucionaria. Ten problemas Carlos Casares por esta traducción, pero ten máis problemas cando invitan a don José Luis López Aranguren, que era un catedrático expedientado, expulsado da Universidade en Madrid, e Carlos Casares e a ADE, a Asociación Democrática de Estudantes, deciden leválo a dar unha conferencia a Compostela. Como acaba aquelo? Pois acaba con Carlos Casares e Xosé Luis López Aranguren na comisaría. Ata aquí estou lles dando trazos
biográficos de Casares, pero non entro na obra literaria porque, obviamente, é agora cando empeza a obra literaria. Teño que decir, se me permiten, que eu coido que a parte literaria de Casares é a menos importante de todas as ramas de Carlos Casares. Eu quero significar o político, porque foi o gran impulsor das campañas de normalización lingüística, logo falamos disto, o xestor cultural e, sobre todo, o orador. Casares foi un dos grandes oradores da nosa historia, probablemente xunto con Ramón Otero Pedrallo e Basilio Losada, para min, dos máis grandes, polo menos dos máis grandes que eu puiden escoitar. E a obra literaria, como digo, ten os seus altos e os seus baixos. Empezamos aí, en Santiago de Compostela, Piñeiro empuxa ao escribir. O primeiro libro é un libro de relatos, que coñecen todos vostedes, que Vento ferido, unha dúcia de relatos sinxelos, de fondo case desolador. Non é ese Casares lúdico dos últimos anos, non, Casares que rasca a súa prosa. Un Casares vanguardista. En realidade, Casares é vanguardista hasta o ano 1980. Estamos no 67, primeiro libro, Vento ferido. E hasta os 80 é vanguardista, ata Ilustrísima. Cando publica Ilustrísima coñecemos ese realismo tópico de Carlos Casares. Pero o seu primeiro libro de relatos ten corte vanguardista, a súa primeira novela ten corte vanguardista, chámase Cambio en tres, é probablemente a menos recoñecida de todas as novelas de Carlos Casares. É unha novela que fala da emigración, e eu coido que é unha novela moi atrevida. A mí non me disgusta Cambio en tres, porque eu admiro nos escritores moito a capacidade de construir discursos orixinais. E Cambio en tres, para min, é unha novela que pretendía iso, ser unha novela de corte orixinal. Continuamos avanzando, xa Carlos empeza tamén a escribir as súas cousas para rapaces. El sempre dixo que escribiu para rapaces únicamente para impulsar a lingua galega. El escribía para rapaces por iso, porque quería que os rapaces lesen en galego. Saben vostedes, a súa experiencia en literatura infantil é amplísima, dende a Galiña Azul, que gana o concurso de relatos o Facho, ata a traducción, que eu coido que o libro, un dos libros de maior éxitos de Casares, que é a traducción do Principiño. A traducción do Principiño vendeu en galego dúcias de miles de libros. As laranxas máis laranxas de todas as laranxas, que é unha obra de teatro, o Can Rin e o Lobo Crispín, o seu Toribio. Todo isto escribiu no Casares para impulsar, normalizar o uso da lingua entre os rapaces. Piñeiro, Santiago de Compostela, un paso máis. Empeza a dar clases. E onde empeza a dar clases Carlos Casares? En Viana do Bolo. En Viana do Bolo. Pero dura un curso, menos dun curso, porque o botan. Porque o botan. Bótano porque defende algo tan ilóxico, que é que os rapaces pobres que non tiñan recursos puideran acceder gratuitamente ao comedor escolar. As forzas vivas daquela acúsano de comunista e expúlsano da súa praza. Vai a Bilbao. Vai a Bilbao e nun viaxe de Bilbao cara a Ourense, Compostela, coñece a Cristina.
Cristina Ver é a súa muller. Que ten de especial Cristina Ver? É sueca. E Cristina Ver ábrelle un mundo novo a Carlos Casares. Cristina Ver estaba facendo unha viaxe extraña dende Suecia nun veleiro a Inglaterra, despois nun ferry ata Bilbao, e despois quería marchar de Coruña cara a India, pero coñece a Carlos Casares, namóranse e ao cabo de pouco tempo casan. Ela, como digo, é sueca e ábrelle o mundo da socialdemocracia. Comeza a visitar Suecia constantemente e Carlos Casares afirma estar fascinado por esa cultura que nada tiña que ver coa nosa. E xa comeza unha evolución ideolóxica, pero mesmo tamén literaria. No ano 1975, xa casado, escribe unha das súas novelas máis vivenciais, porque reflicte moitas das súas experiencias, que é Xoguetes para un tempo prohibido. Xoguetes para tempo prohibido é unha novela importante. Gana o premio Galaxia Narrativa. Galaxia celebra ese ano o seu 25º aniversario, e o xurado outorga o premio de modo unánime a esta novela. É unha novela que narra precisamente a súa experiencia compostelá, narra precisamente a oposición entre a liberdade e a opresión. É unha novela arriscada tamén dende o punto de vista formal. E despois chega o que para min o mellor libro de Carlos Casares, que é este. Este para min é... Se teño que escoller dous libros de Carlos Casares, escollo este, Os escuros soños de Clío, e O sol do verán, que é a súa novela póstuma, que publicou no ano 2002. Pero, se ainda me apretan un pouco máis e teño que elixir entre Os escuros soños de Clío e O sol do verán, eu elixiría Os escuros soños de Clío. Por qué? Porque eu son moi cunqueirián e son moi borgiano, e este libro, en certa medida, coido eu, é unha homenaxe a Borges, porque xoga cos apócrifos. Clío é a musa da historia, entón el recolle a personaxes da historia e invéntase as súas literaturas, os seus relatos, as súas narracións. E eu probablemente escollo este libro por ese amor que teño tamén por Borges e os apócrifos de Borges. Borges gustaballe moito falsear, non? Unha das miñas novelas chamase Un xogo de apócrifos, precisamente por iso, tamén era unha homenaxe, quería ser unha homenaxe a todos eses inventos que facemos os escritores e que contamos como certo algo absolutamente falso, non? Esa é unha das grandes virtudes da literatura, facer verosímil o que é imaginado, non? A verosemellanza, a verosimilitude é escribir. Eu recalco moito aos meus alumnos cando lles dou clases no curso que dou na universidade en Ourense, recalco moito a importancia da verosimilitude. Escribir non a verdade, porque os escritores habitualmente non contan a verdade, sino que o que escribamos debe ter aparencia de verdade, debe parecer certo. E iso é algo absolutamente fundamental. E aquí nos escuros soños de Clío, creo que Casares acada o seu punto álxido nesa capacidade de ficcionar e de outorgarlle verosemellanza a asuntos absolutamente que saen da súa imaginación. Acabamos a primeira época de Carlos Casares como escritor, vivencialmente, dende o punto de vista literario, afecto ás novidades técnicas,
afecto a falar de si mesmo, a autobiografiarse, pasa en Vento Ferido, pasa en Xoguetes para un tempo prohibido, e iniciamos a segunda etapa. Segunda etapa, iníciase, creo eu, con Ilustrísima. Ano 1980. Ilustrísima é unha novela dunha sinxeleza sorprendente, non? Calquera que lea Ilustrísima non necesita reflexionar moito para coñecer o sentido da novela, para ver o ambiente, a paisaxe, para imaginarse os personaxes. Lemos Ilustrísima e eu vexo a Catedral de Ourense, vexo o bispo que probablemente ese bispo tivera moito que ver con outros lugares que non citei ao principio, fundamental para Carlos Casares, que era Beiro. En Beiro estaba o seu padriño, que era cura, e era o abade de Beiro, unha parroquia que curiosamente o líder agrarista, que fora tamén o famosísimo Beade de Beiro, rexentara antes que el. O tío de Casares e padriño de Casares era cura e tiña moitas reunións con prelados, con colegas. E Carlos Casares, coido que saca os seus personaxes de Ilustrísima, saca os desas reunións co seu padriño, que se chamaba, curiosamente, José Mouriño. Digo curiosamente porque é un dos personaxes que na miña particular visión do fútbol hispano me produce maior repelús, non? José Mouriño, hispano-portugués, non? Ten unha broma que non ven a conto, disculpen. Bueno, pois este José Mouriño tiña reunións con membros da curia como el, e dai saca probablemente o personaxe central de Ilustrísima, que é o bispo. Pero non era un bispo malo, ni moito menos. Era un bispo dado ao bo comer, eso sí, dado ao bo comer, pero tolerante, aberto, de espírito sempre dialogante. E hai quen di, vaiseme a cabeza en moitas direccións, hai quen di que ese bispo ten moito que ver con outro parente seu, que chegou nada máis e nada menos que a bispo da Habana, que era un home apelidado Pérez Serantes, e a quen admiraba moito Fidel Castro, porque dicía Fidel Castro que este tal Pérez Serantes, parente de Carlos Casares, lle salvara a vida. Bueno, disculpen o excurso. Bueno, probablemente os personaxes aí de Ilustrísima, o personaxe central, sae dai de Beiro, sae das tertulias de José Mouriño. Que conta Ilustrísima? Pois o enfrontamento entre a xente de mentalidade aberta que defendía o cine, que acababa de chegar á vila, e os intolerantes, os sectarios, os que non consentían que algo tan libertario como o cine pois se instalase na cidade. Esa é a base de Ilustrísima. Unha novela moi sinxela, diáfana, transparente, que eu coido que é unha boa lectura tamén para os rapaces. Nestes anos tamén Casares inicia a súa actividade política. Política entre comiñas. Porque Casares nunca foi un político ouso. El dicía que se metera en política, ela forma parte desa tríada de galeguistas históricos que foron nas listas do Partido Socialista no 81, que eran Benxamín Casal, Alfredo Conde máis Carlos Casares.
Él decía que se metía en política fundamentalmente por unha cuestión cultural. Él quería facer cousas a favor da cultura. Lembren vostedes que Ramón Piñeiro era unha das obsesións que tiña, cambiar a sociedade dende a cultura, dende unha perspectiva cristiá e galeguista, será unha das obsesións de Piñeiro. Métese en política, Casares, para cambiar as cousas tamén dende a cultura. Ele é o responsable, lembran vostedes, probablemente algúns dos que están aquí, os máis novos non, pero os de máis idade sí, a gran campaña de principios dos 80 a prol da lingua galega. Eu ainda teño a imaxe na cabeza. Unha nai, era un cartel moi grande, de cor marrón clara, unha nai, o seu fillo, e debaixo en letras enormes, fálalle galego. Fálalle galego. Eu coido que de todas as campañas de normalización que se fixeron, esa foi a que máis chegou a xente. E foi Casares quen pilotou esa campaña de normalización. E non só iso. A lei de normalización lingüística, a nosa lei de normalización lingüística do ano 83, tamén está promovida, entre outros, por Carlos Casares. A súa época política dura esa legislatura, dá un paso atrás e non quere repetir, aínda que lle ofrecen, non quere repetir no Parlamento. E no 85 nomeano director de Editorial Galaxia, que é outro paso importante na carreira vivencial de Carlos Casares. Nestes anos é cando publica a biografía de Risco, da que antes lles falei, a principios dos 80, a biografía de Otero Pedrallo, as conversas con Ángel Fole. É unha época moi activa para Carlos Casares. No 87 publica unha novela que a mí me interesa como escritor, como lector interésame moi pouco. Como escritor sí, que é Os mortos daquel verán. Dígolles por qué. O asunto que conta é, asasinato, un boticario, pero interésame como escritor por a técnica coa que está contada. Utiliza varios informes dende perspectivas narrativas diferentes para narrar o acontecido. A mí interésame a técnica esta perspectivista de Casares, pero non me atrae como lector, nin moito menos esa novela do ano 87. É a época de maior actividade de Carlos Casares. Os anos 80, escribe nos xornais, viaxa por todo o mundo e deixa case apartado, distanciado o seu labor como escritor. Dedícase máis a cuestións de índole pública, de índole sociopolítica, máis a iso que a escribir, que para moitos era o que realmente debía facer na súa época de maior madurez. É nomeado xa coido que no ano 1996 presidente do Consello da Cultura Galega, que digamos que a súa ocupación de maior rango institucional. E nese tempo publica tamén a novela que lles citei antes, Deus sentado nun sillón azul. Deus sentado nun sillón azul. Temos tamén a imaxe do intelectual o que mira, como naquela película de Hitchcock, na que miran dende unha ventana, mira unha muller, a outra ventana onde está ese intelectual que ten unha concepción absolutamente totalitaria do mundo. Un intelectual de mal fondo, que considera
que o home é un lobo para o home, que considera que as masas deben ser dominadas, que ten unha visión agria, pesimista da realidade. E xa chegamos case que á época final de Casares, onde a súa maior popularidade a obtén da columna que lles citaba ao principio. A columna Marxe, escribe na Voz de Galicia, acaba escribindo na contraportada, e eu digo a miúdo que esta foi a maior campaña de normalización lingüística que se fixo neste país. E dígolles por qué. Porque estamos moi acostumados a gastar fondos públicos en campañas que rara vez chegan onde deben chegar, é dicir, a xente que non fala galego e que gracias a esa campaña comece a falalo. E dígolles que esta columna foi a mellor obra de normalización lingüística que tivemos neste país. Por qué? Porque alían a diario miles e miles e miles de persoas.